Bueno, boas tardes a todos. Quixera, antes de comenzar con esta primeira intervención, agradecer, por suposto, o Consello da Cultura Galega que nos acolla hoxe aquí, que nos permita falar das nosas inquedanzas, compartilas con todos vós. Por suposto, dar as grazas á sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello, hoxe representado por Rebeca Blanco e por Iago Seara, que están facendo unha maravillosa labor, non só na organización desta xornada, senón tamén de outros eventos nos que tiven o placer de participar no pasado. E, bueno, entrando xa en materia, porque o tempo é breve, teño moitas cousas que dicir, disculpademe se vou un pouquiño rápido. Esta primeira intervención ten un doble obxectivo. O primeiro é servir un pouco falar do trasfondo que nos motivou a varios investigadores que proviñamos digamos, de ámbitos ata certo punto heteroxéneos, diverxentes, na investigación arqueolóxica e histórica, pois a converxer, a confluir no interese común de querer adentrarnos na explicación dun fenómeno histórico como é a conquista do norte e noroeste peninsular. Por outra banda, o segundo obxectivo é pois servir un poquinho de marco, de trampolín, o que logo dirán tanto Manolo como Andrés e Joao, que expresarán máis, dunha maneira máis directa, máis cercana, máis próxima, en que se basea o noso proxecto, cales foron as nosas experiencias e como queremos compartilas convosco, porque ese é o obxectivo das charlas de hoxe, non? Crear un diálogo con o público en xeral, coa cidadanía e coa xente que está interesada pois, no estudo e no coñecemento do noso patrimonio cultural, histórico e arqueolóxico. Ben, comezo xa contextualizando o fenómeno do que imos falar hoxe, non? Como todo bo estudo histórico, hai que poñerlle un espazo e un tempo. O espazo é bastante claro, é dicir, nos centrámonos na análise deste fenómeno histórico nestes territorios que vedes aquí, no? A actual Comunidade Autónoma de Galicia, Asturias, o noroeste de Castela e León e logo os territorios que pertencen ao Estado portugués ao norte do Río Douro, que se corresponden basicamente cunha digamos, cos espazos que os propios romanos, atribuíron aos galaicos e aos ástures na antigüidade. Non? De todos modos, isto non é un cinturón, non nos cingue agora de facer a nosa investigación, posto que sempre temos que estar pendientes do que está ocurrindo alrededor, non? O que sucede na vertiente oriental do Cantábrico, no norte do Douro, na meseta norte, outros territorios de Portugal, etc. É dicir, centrámonos neste ámbito porque ata certo punto todos nós pertencemos a él, pero tentamos, na medida do posible, estender o noso coñecemento a outras zonas da Península Ibérica. En canto ao tempo, o marco cronolóxico, bueno, non vou falar do proceso da conquista da Península Ibérica, simplemente decir que foi un proceso non unitario, prolongado ao longo de 2 centurias, e que nun determinado momento, despois da conquista dos lusitanos e dos celtíberos, empeza a haber un contacto, digamos, directo entre o poder romano e estes territorios ou as xentes que vivían nos territorios que nos estamos estudando neste momento, non? Que sabemos a partir das fontes tardías, das fontes clásicas, perdón, que ocorre neste momento? Como analizan estas fontes o proceso de absorción destes territorios? Bueno, temos moi pouquiña información. Esa información focalízase en 2 momentos ben definidos. Un é o período tardo-republicano, desde as campañas de Bruto no ano 137 ata as campañas de César no ano 60 a.C., período tardo-republicano, 1 a.C., e son unha serie de campañas que se caracterizan fundamentalmente por un feito singular. Son campañas, son racias, son saqueos, digamos que estas personaxes, que son personaxes políticas en Roma, intentan facerse unha riqueza inmediata para poder volver á casa e continuar na arena política loitando pola supremacía. Non? Por tanto, en boa medida non temos non queremos que neste momento se produza unha absorción como tal, pero si uns contactos moi directos, é o primeiro momento no que podemos falar de certa violencia no territorio, certo? En un segundo polo do que tratan estas fontes históricas é todo o corpus relativo a conquistas, ás guerras cántabro-ástures, que teñen lugar entre o 29 e o 19 a.C. e que digamos que xa pertencen a un momento histórico completamente diferente, falamos ao final do século I a.C., e sí que xa hai unha política dirixida, coordinada para a conquista total e absoluta dos poucos territorios que quedaban independentes na Península Ibérica. Que pasa no medio? É dicir, en que momento se produce e como se produce a absorción destes territorios? As fontes clásicas non nos serven para comprender este valeiro. É dicir, seguimos carecendo de datos reais para saber o que ocorreu nestes territorios, en que momento e como se integraron no Imperio Romano.
Que pasa cando carecemos de datos? Pois que crecen as ideas, crecen as hipóteses, crecen as teorías, algunhas máis ilusorias ou outras mellor documentadas. E se, por exemplo, analizamos o que pasou cos límites das guerras cántabras a partir das fontes clásicas, os primeiros datos historiográficos cos que contamos, pois vemos unha grande diversidade de interpretacións e, bueno, que estenden o conflito ata a zona galaica, outros lévano únicamente a zona ásturo ou cántabra, etc. E, bueno, digamos que este primeiro discurso historiográfico entronca en boa medida cunha idea moi arraigada que é o do mito da resistencia. A construcción das propias sociedades modernas contra outras, contra un poder invasor, contra un outro. Créase un nós frente a unha forza invasora xeralmente moi superior en recursos e en medios. Así mesmo, tamén podemos apreciar nestas interpretacións e tamén na maneira na que a sociedade concibe estes conflictos do pasado, pois unha certa idealización, unha certa idea bucólica do que eran as sociedades prerromanas ou persistentes, as ideas de liberdade, de loita frente ao invasor, de loita frente aos poderes que constriñen ao individuo, pois tamén están moi asentadas. Se nos fixamos, por exemplo, en dúas páxinas icónicas dun cómic como Asterix, que é un elemento fundamental da cultura popular, vemos que na primeira páxina de todos os cómics sempre figura a idea da resistencia frente ao invasor, e na última páxina sempre hai unha festa, un recoñecemento dese pasado idealizado, bucólico. É dicir, son ideas que están moi arraigadas non só na historiografía, senón tamén na maneira en que as nosas sociedades conciben eses pasados. Por tanto, cando queremos falar da conquista, iso é a idea na que quero incidir, temos que ter en conta que a nosa investigación científica está afectando en boa medida a concepción que as sociedades, a idea que as sociedades están creando desas sociedades pasadas. Por tanto, este é un fenómeno que hai que ter tamén moi en consideración. Dicía con anterioridade que as fontes clásicas non nos serven para explicar os fenómenos de absorción dos territorios do noreste peninsular na antigüidade. Por tanto, recorrimos a un elemento máis cientifista, como é a arqueoloxía. Pero que arqueoloxía ou que perspectiva arqueolóxica vamos a adoptar para saber ou para intentar adentrarnos neste fenómeno histórico? Ben, podemos achegarnos desde a arqueoloxía clásica, desde o período romano, por así decirlo, ou podemos achegarnos desde a protohistoria, desde a idade do ferro, con as súas metodoloxías propias. É dicir, que existen dúas maneiras de achegarse ao mesmo obxecto de estudio, ou ao menos de partida existen dúas maneiras de achegarse. Eu vou intentar expresar cales son os puntos fundamentais das dúas ou cales son as dúas, digamos, o conxunto ou as cousas que teñen para aportar estas dúas metodoloxías diferentes para o estudo do fenómeno da conquista, ainda que vou facer ou voume deter máis tempo na arqueoloxía militar romana, posto que a miña especialización, e tamén é certo que no conxunto do grupo de investigación ou do proxecto é o tema que máis temos traballado polo momento. De todos modos, insisto, existen persoas que tamén se están aproximando a este fenómeno desde outro lado dentro do propio grupo. Ben, a arqueoloxía militar romana como tal, decíamos, unha arqueoloxía que nace ou que deriva da arqueoloxía clásica, afunde as súas raíces, pois xa, digamos, omitindo cuestións da cultura erudita dos séculos XVI, XVII, XVIII e XIX, afonda as súas raíces a inicios do século XX, ten unha serie de figuras moi importantes, entre elas destaca sobre todo o arqueólogo alemán Adolf Schulten, que foi un dos primeiros investigadores que descubriu, que documentou arqueolóxicamente algúns asentamentos militares. A maioría deles referidos ao período republicano, noutros ámbitos da Península Ibérica, pero é certo tamén que traballou moito sobre a idea das guerras cántabras, e tamén fixo os primeiros levantamentos, gracias a que tiña de man a moitos topógrafos militares, fixo os primeiros levantamentos de algúns asentamentos do noroeste peninsular, e digamos que a primeira aproximación ata certo punto cientifista a este fenómeno. De todos modos, son aproximacións que aínda teñen unha fonda, nas que aínda teñen unha fonda importancia a lectura das fontes clásicas, e digamos que hai un certo seguidismo desas fontes as cales se intenta incrustar unha información arqueolóxica nova, intentando renovalas, intentando justificalas en moitos casos. Tamén no noroeste peninsular, na nosa Galicia, se produciron por aqueles anos 30, anos 40, anos 20, certas aproximacións, curiosamente, ainda que moi descoñecidas. Por exemplo, sabemos que no ano 21 e 22, Filguera Valverde, Vicente Risco, creo recordar que Otero Pedrallo tamén visitan o que logo será o acampamento de Bande, denominado acampamento de Aquiscuercuernis, aínda que non o identifica como tal, e produce as primeiras investigacións, as primeiras excavacións.
De feito, documentan a muralla do campamento nese momento. Doutra banda, na Cidadela, en Sobrado dos Monxes, Ángel del Castillo e Sebastián García Paz levan a cabo dúas intervencións no ano 34, das cales apenas se coñece nada, hai moi pouca documentación das mesmas, ainda que sobreviviron algunhas fotografías, algúns materiais. Digamos que, por tanto, desde a nosa perspectiva, desde o lado galego, non temos nada que envexar o que se está producindo nestes anos noutros lugares. O que pasa, como con moitas outras cousas ao longo da nosa investigación histórica, ou ao longo da nosa historiografía, digamos que non se lle dou a importancia que tiveron no seu momento. Pero é a partir dos anos 60 e 70, fundamentalmente, cando esta investigación empeza a desenvolverse, gracias fundamentalmente ao traballo dunha serie de investigadores, sobre todo Antonio García Bellido, que empeza a excavar en León, en Herrera de Pisuerga, noutros xacementos, o equipo de Martín Valls en Rosinos de Vidriales, Zamora, etc. E digamos que nestes anos 60 e 70 empezan a documentar as primeiras evidencias, os primeiros elementos arquitectónicos vinculados ao mundo militar, os primeiros campamentos como tales. E tamén un conxunto de materiais elementos epigráficos asociados a estes asentamentos. Por tanto, temos, por un lado, elementos arquitectónicos e, por outro lado, elementos mobles que axudan a construir unha idea do que puido ser a presenza militar no noreste peninsular. Tamén nos anos 80, a Cidadela e Bande, de novo en Galicia, empezan a ser escavadas sistemáticamente e, dato curioso, son os asentamentos militares do noroeste peninsular de época altoimperial, de época dos séculos I, II, III despois de Cristo, escavados proporcionalmente en máis área e, curiosamente, son dos máis descoñecidos fora do noso territorio. Sen embargo, esta visión que se construiu da presencia militar é unha visión moi estática, porque se traballou fundamentalmente en bases permanentes que se corresponden con períodos moi posteriores ao da conquista, que é o que a nós nos interesa hoxe. Estudos baseados moito na epigrafía tamén, moito na detección de determinados materiales, intentando crear digamos, como un pack arqueolóxico que permitise no futuro identificar outros asentamentos do mesmo tipo. Malia que xa naquelos anos se coñecían e se aplicaba a fotografía aérea histórica para a documentación de outro tipo de asentamentos menos permanentes, máis perecedeiros, como son os campamentos de marcha, dos que logo falarán Joao e Andrés con detalle. E digamos que estes elementos que sí podían axudar a comprender ese proceso de conquista, non se estudaron na mesma extensión ou na mesma profundidade que os asentamentos permanentes. A partir dos anos 90 empeza a haber un cambio fundamental na idea de aproximarse a estes xacementos, en parte debido ao despertar da arqueoloxía urbana, empezase a facer excavacións sistemáticas nas cidades, xa antes se producían, o que pasa que non existindo un marco legal, non existindo unhas competencias patrimoniais axeitadas, moitos destes solares, cando se destruíron edificios, foron completamente arrasados, non se recuperaron materiais, agora empezase a documentar esta información de maneira sistemática, empezan a aparecer novos xacementos. Documentase o campamento da Astorga, coñécese mellor os moitos campamentos que hai en León, empezan a documentarse a Herrera de Pisuerga, etc. Tamén empezan a haber excavacións en Lugo. E que pasa? Que se documenta unha serie de materiais relativos á primeira fase destes asentamentos que se corresponden con época augustea, digamos, con momento inmediatamente posterior ao da conquista. Xa nos imos achegando a ese momento. Estes materiais, conxuntos de moedas, de cerámicas, de certa afiliación militar, o que permiten, neste momento, é xa decir que no momento que aparecen estes materiais noutros sitios, hai unha alta posibilidade de que eses asentamentos estean relacionados de algún modo con esa primeira presencia romana no territorio. Sen embargo, a gran revolución dos anos 90 e inicios do 2000 é a irrupción dos campamentos de marcha, o descubrimento na zona, sobre todo cántabra, gracias á investigación de certos investigadores, como poden ser Peralta Labrador, a identificación de campamentos de marcha como tal, elementos que se alonxaban desas estruturas permanentes, Campo de las Cercas, La Loma, no norte de Palencia, e que, como dicía, son elementos que non teñen esa solidez material no arquitectónico, son máis que foxos, terrapléns, valados, que son máis difíciles de documentar, de ver en superficie, pero que empezan a aportarnos unha información completamente novedosa. Non só de maneira numérica, cuantitativa, senón tamén cualitativa, é dicir, son realidades completamente diferentes ao que se viña documentando ata o momento. E, ademais, asociados a estes xacementos, hai unha serie de materiais que xa nos están remitindo a outro momento aínda anterior, ao momento precisamente da conquista, aos anos 20, incluso anos 30 antes de Cristo, e que xa nos permite, pois, no momento que aparecen en prospeccións en superficie, aínda que sexan aillados estes materiais nun contexto como pode ser o das montañas cántabras ou Astures, pensar de, ui, por aquí puido haber algo, non?
Por tanto, vaise construindo a disciplina a partir da acumulación de evidencias. Empezan a aparecer campamentos por todos lados neste momento, pero sobre todo en Cantabria, Cincho, La Poza, Castillejo, etc., pero tamén na zona asturiana, o descubrimento dos campamentos dos chamados da Carisa, do Monte Curriechos, que revolucionou a arqueoloxía asturiana ou parte dela. E outro elemento fundamental destes anos 90 e inicios do 2000 é tamén unha revitalización da arqueoloxía aérea. A arqueoloxía aérea levaba funcionando moitísimos anos noutros países. En Inglaterra facíanse prospeccións sistemáticas xa nos anos 50 a partir da arqueoloxía aérea. En España, ou na Península Ibérica, ou en Portugal tamén, tardou moito máis en despegar esta perspectiva de estudo, pero desde os anos 90 empeza a funcionar moito. E cimenta o que será a revolución silenciosa dos anos 2000, coa proliferación de materiais como poden ser a fotografía por satélite, a fotografía aérea moderna, o LiDAR, do que falarán logo Joao e Andrés, a fotogrametría, volver a visitar a fotografía histórica que existía nos arquivos e que se fora abandonada por obsoleta, pero que agora podía aportar certos elementos interesantes agora de asumir perspectivas de estudo diacrónico, etc. Non me vou deter na análise destes elementos, posto que falarán eles despois, pero sí o que quero facer é considerar cales son os resultados desta acumulación de evidencias. O feito de que se teña producido nestes últimos anos un descubrimento masivo de asentamentos militares no noroeste peninsular, no conxunto do noroeste peninsular, xa non só en Cantabria, en Asturias, tamén en Galicia e Portugal. Se ao comenzo da década dos 90 se coñecían 8 xacementos relacionados co mundo militar, 10 individuos, o que digo eu, 10, digamos, por así decirlo, entre comillas, campamentos. No ano 2000 xa eran máis de 20, e no ano 2015 superamos a centena xa hai tempo, estamos por riba dos 120. Isto implica ou indica clarísimamente cal foi o peso do descubrimento ou de empezar a utilizar masivamente fotografía aérea e técnicas de teledetección. Pero, ademais, como vedes, a distribución é irregular ou é desigual. Na zona cántabra é máis masiva, na zona occidental asturiana é bastante numerosa tamén, no norte da meseta, na meseta norte tamén é abundante, sen embargo, en Galicia, no norte de Portugal, ainda está comenzando a aparecer asentamentos. Iso que nos está indicando son diferentes ritmos de investigación. Empezamos con esa arqueoloxía estática, centrada en 2 xacementos aillados en Galicia, por casualidades da investigación historiográfica, pero sobre todo na meseta norte. E logo empezou Cantabria e parte de Asturias, seguiu Asturias e seguiu Cantabria, e empezamos a expandir a Galicia e o norte de Portugal, e o mesmo que aparecía naqueles entornos empeza a aparecer tamén nos nosos. Non só elementos desde un punto de vista cuantitativo, o avance foi notable, tamén desde o punto de vista cualitativo, porque estamos achegándonos a unhas realidades moito máis diversificadas. Xa non é cuestión de que sexan campamentos permanentes ou campamentos temporais ou fortificacións temporais. Non, é tamén o feito de que hai realidades que antes pensábamos que eran outras cousas, que a mellor pensábamos que eran castros ou xacementos de outros períodos históricos que estamos empezando a ver que non, que son tamén campamentos militares. Por exemplo, un exemplo moi claro é a morfoloxía destes xacementos, as formas que teñen. Partimos da idea de que eran campamentos en forma de naipe, en forma rectangular con esquinas redondeadas, e de repente empezan a aparecer cousas que se van alonxando paseniñamente destas formas, vanas desvirtuando, acomodándose, digamos, os territorios a orografía complicada das montañas ou dos vales ou das colinas, e logo xa elementos que se alonxan completamente desta idea, pero que teñen unha funcionalidade defensiva ou que non encaixa co sustrato do ferro ou coa idea da mentalidade defensiva da Idade Media, ou digamos que reflicten clarísimamente a idea dos romanos a hora de concebir a penetración, invasión e absorción dun territorio. Gracias á acumulación de datos tamén podemos empezar a definir certas liñas ou definir certos conxuntos a nivel cronolóxico e funcional. Certas rutas de penetración, por exemplo, que se relacionan coa partida desde a meseta norte en relación coas guerras cántabro-astures e que van rodeando, van adentrándose nas montañas. Gracias a estas acumulacións de xacementos que siguen os cordais das montañas, imos definindo líneas de penetración, por exemplo. Pero hai elementos que non parecen corresponderse con esa dinámica, con ese fenómeno finais do século I a.C., xacementos que apareceron no occidente de Galicia, que apareceron nas territorios inmediatamente ao norte do Río Douro, que probablemente algúns deles pertenzan a momentos anteriores da conquista, falamos dos séculos II, I a.C., ou
tal vez, por que non, considerar que son posteriores, é dicir, da labor que logo o exército romano exercerá durante o século I, II, despois de Cristo, na posta en valor, construcción de infraestructuras, etc., nestes territorios do noreste peninsular. É dicir, ainda non temos datos suficientes como para aventurar unha interpretación, pero imos vendo certos patróns, certos comportamentos. E, por último, o que dicía con anterioridade, estes asentamentos xa permanentes que reflicten pois, un despregamento no territorio que xa é dun exército estable, dunha forza cuasi policial, por así decirlo. Sen embargo, sigue habendo, desde a arqueoloxía militar romana, moitos retos para o futuro. Non? E estes datos son insuficientes, non se produciron suficientes excavacións, ou datacións, sobre todo, e estudios monográficos. Non? O que decía antes da parcialidade dos datos con respecto á morfoloxía. Antes só coñecíamos asentamentos permanentes, logo aparecen campamentos de marcha, empezan a aparecer torres de vixianza, pequenos destacamentos, é dicir, ainda nos faltan moitas cousas que xa vemos que xa apareceron noutros territorios, en Xermania, nas Illas Británicas, no norte de África, e que aínda non fomos quen de documentar, igual porque non aplicamos as metodoloxías adecuadas, igual porque aínda non atopamos o fío do que tirar. Non? E logo, problemiñas que se derivan da falta de estudios de conxunto. A acumulación de datos impide a reflexión. Entón, este é o momento de empezar a reflexionar, instaurar unha terminoloxía adecuada, facer estudos morfolóxicos, tipolóxicos, digamos, reflexión. E logo, dúas cuestións das que falarei a continuación, que son a necesidade de aplicar perspectivas desde a arqueoloxía da paisaxe, estudar estes asentamentos no seu contexto arqueolóxico. Ata agora, estudaron os asentamentos per se, prácticamente, ou relacionándose entre sí, os que pertencían, por así decirlo, a unha mesma clase. Non sabemos, sen embargo, cal é a interacción destes xacementos co seu entorno arqueolóxico, como funcionan cos castros, como funcionan con outras cousas, repiten patróns que se verán logo en períodos medievais ou posmedievais. Por exemplo, nós temos documentados que en época romana o exército siga as mesmas rutas de penetración no territorio, por exemplo, que logo seguirán as invasións do século VIII dos contingentes norafricanos, as mesmas invasións as mesmas rutas que seguirán os franceses, mesmo conflitos da Guerra Civil. É dicir, hai unha certa idea de, bueno, son zonas quentes, por así decirlo. E por outro lado, a cuestión, bueno, temos todos estes datos, de que nos sirven estes datos da arqueoloxía militar romana? Apórtanos moitísima información, pero tamén, se nos baseamos únicamente neles, estamos construindo, digamos, un proceso de conquista unidireccional, estamos falando só dunha parte do conflicto. É necesario integrar tamén a población indígena neste discurso ou na comprensión integral deste fenómeno histórico. É esa a perspectiva pola que aboga a denominada arqueoloxía do conflicto, que ten unhas metodoloxías específicas. Por tanto, falemos deses outros, e non é casual o da palabra os outros, falemos dos indígenas. Digo outros porque os propios romanos construíron un discurso de alteridade, é dicir, que fixeron unha serie de xeralizacións, os xeógrafos, os historiadores, para convertir a todos estes poboamentos que eran diversos e que ainda non alcanzamos a comprender a profundidade da súa diversidade, converteronas en bárbaros xeralizados, en montañeses, digamos, un retrato desdibuixado, barbárico destas poboacións. Desde a arqueoloxía da Idade do Ferro, estánse producindo nestes últimos anos, isto é unha cuestión que me encantaría que estivese aquí David González para podervos explicar, pero porque o fai excepcionalmente, pero, bueno, digamos que partimos dunha cultura castrexa, ou falar dunha cultura castrexa, a falar dunha serie de culturas diversas que veñen manifestadas fundamentalmente por elementos de carácter moble, pola maneira na que estas comunidades achegaban ou explotaban o seu territorio, na que se organizaban políticamente, na que construían os seus poboados, etcétera, etcétera. A idea de diversidade, a idea de que non estamos frente a unha unidade, non son os galaicos en xeral, ou os ástures en xeral, ou os cántabros en xeral. Hai especificidades que é necesario entrar a analizar de maneira minuciosa e local. É unha serie de cuestións que, partindo desta diversidade, hai que empezar a formularse. Cal era o potencial demográfico desta xente? Que oposición podían plantar, ou, por exemplo, o exército romano? En teoría son forzas inferiores, pero cuantifiquemos un tanto, ainda que é moi complicado, pero, bueno, cal era a capacidade de xerarquización que teñen estas sociedades? Cal era a oposición que podían plantar realmente? Ou, mellor, esta xerarquización permitía acadar pactos máis rapidamente e absorber eses territorios grazas á implicación deses lideratos. É dicir, existen as dúas interpretacións, posiblemente hai unhas sociedades que sexan máis ou menos xerarquizadas e que planten unha oposición máis encarnizada, malia ter menores recursos demográficos ou económicos.
cal era o grado de autonomía política que tiñan estas comunidades tamén, o que lles permitía interactuar, digamos, non de tú a tú, pero casi de interactuar co poder romano e chegar a certos acordos. Temos, a partir de certos documentos, a evidencia de que houve certos colaboracionismos ou certa axuda aos romanos. Por tanto, non hai tampouco unha unidade na oposición. Non son os bravos X, galaicos, ástures e cántabros contra os romanos. Tamén hai que entrar nese detalle, non? É imposible conquistar e ocupar un territorio e controlalo sen certa implicación da poboación local. Quero vos mostrar unha cuestión con respecto a estas dúas perspectivas das que falei, a arqueoloxía militar romana por un lado, a arqueoloxía da protohistoria por outro lado. Ao que vedes aquí, estas manchas de color son, digamos, un mapa de calor da presencia militar romana ata o que temos documentado ata agora. E, por outro lado, hai unha serie de puntiños verdes ou azuis, que non sei se os vedes, que son xacementos indígenas no que está documentada no cambio de era, ou antes, ou no século I, II antes de Cristo, algún tipo de destrucción violenta ou que se insinuou en algún momento por parte da investigación arqueolóxica que puido haber unha destrucción violenta destes asentamentos. O cal pode decir que houve unha conquista, ou cal pode decir que houve un incendio espontáneo, quero dicir, simplemente indicios, falamos de indicios cos que xogar. Se mirades ben aquí, no lado cántabro, por así falarlo, estas manchas solápanse completamente. É dicir, ata certo punto, a investigación da protohistoria, a investigación do mundo clásico camiñou da mesma man. Mentres que no noso noroeste, por así dicilo, Asturias, no noroeste de Castela e León, norte de Portugal e Galicia, cada un vai pola súa banda. Non se solapan. É dicir, temos campamentos, pero non temos xacementos indígenas destruídos ou evidencias de que fosen destruídos. Ademais de que hai moitas menos evidencias. Eso que quero dicir con isto? Que as dúas disciplinas, ata certo punto, foron cada unha polo seu lado. Existe a necesidade de coordinalas, de aunar forzas e traballar cos mesmos obxectivos e plantexando preguntas comuns. Por tanto, ese é o noso obxectivo, construir un futuro da investigación deste fenómeno de maneira diferente. Por tanto, comprender como foi o proceso de integración destes territorios, facelo desde unha apertura de mente total, estamos abertos a calquera tipo de metodoloxías, interpretacións, adoptar perspectivas multidimensionais, somos un equipo interdisciplinar ou intentamos selo, dinámico, diversificado, tamén disperso ata certo punto, porque uns traballan en Asturias, outros en Galicia, outros no norte de Portugal, e imos vendo cousas que van sucedendo en común e en tempo real, porque é o que nos permiten hoxe as redes sociais, o teléfono, etc. O internet cambiou a investigación para sempre. Tamén un espírito crítico moi fondo, sempre temos uns debates internos bastante encarnizados, hai que dicilo tamén, antes de sacar nada, de dicir nada, hai que debatilo entre nós. Apostamos fortemente tamén polas novas tecnoloxías, como logo veredes, e tamén non só por as novas tecnoloxías, senón tamén por tecnoloxías que non sexan custosas, é dicir, que nos permitan sacar moita información de un investimento limitado por o contexto económico no que nos movemos, pola nosa propia conxuntura personal, é dicir, intentamos optimizar, ser efectivos. E tamén, dúas ideas que temos tamén moi marcadas, que son unha crencia na democratización da investigación, que a investigación non se debe producir únicamente desde as institucións, desde a universidade, hai que integrar a toda esa xente que está traballando, que está facendo común, que ten querencia polo noso patrimonio, que ten interese, que quere compartilo, hai que integrar esa xente tamén no discurso, e unha concienciación por a protección dese propio patrimonio, que non se pode perder, sobre todo cando nos traballamos con elementos que poden ser destruídos en calquera momento. E, por último, a cousa da que se falará xa a continuación Manolo Gago, que a elaboración de estrategias para a divulgación e a colaboración coa cidadanía. Queremos interactuar con vos e cos que non están aquí, cos que están detrás en internet. E queremos continuar este diálogo a través das nosas canles, na medida do posible, e, como sempre, estamos abertos a calquera tipo de suxerencia, debate e, por suposto, interacción. E con isto xa remato e dou a palabra a Manolo Gago. Moitas grazas.